Lucía é da Coruña e chegou a Montevideo hai 14 anos por amor. O seu día a día como consultora, xunto coa súa vida en Montevideo coa súa parella e 3 gatos, fixeron que se adaptase moi ben a esta cidade. Iremos con Lucía dar un paseo á Feira de Tristán Narvaja e despois veremos un dos ensaios do desfile de corda de tambores moi típicos por aquí. Pero antes, encontrámonos con ela ao saír do seu traballo como consultora en UNICEF. Saludos ahora. Hola. Hola, Lucía. Xa es media de Montevideo, entón? Sí, bueno, depende con quen fale, porque, claro, cando falo aquí, enseguida é como, galega. É como, sí, galega. Pero cando falo ca xente de alá, é como, tes un acento uruguayo, xa, é que es uruguaya. Xa es uruguaya. Este edificio ten moita historia durante a época da dictadura. Este era un centro de tortura e agora converteuse nun sitio da memoria e aquí funciona a Institución Nacional de Dereitos Humanos. E aquí estou traballando cunha consultoría de UNICEF. Eu estou na área de protección de nenos, nenas e adolescentes. É un traballo que é duro, ás veces, pero a min gusta moito, de verdade. Que cosas bonitas hay en el Uruguay, país de ensueño de belleza. Con Lucía imos un lugar ao que adoita ir e que lle gusta moito. Trátase da Feira de Tristán Narvaja en Montevideo. Un mercado que se estende por máis de 2 kilómetros onde se poden atopar libros, antigüidades, alimentos e artesanía, todo mesturado co bulir da xente daqui. Aquí podes atopar de todo o que te imaginas e máis. Galicia siempre presente por acá. É bonito venir os domingos porque sempre hai moita vida, ás veces tamén hai espectáculos, non sei, hai xente tocando. É un sitio ao que ven a xente de Montevideo? Sí. Ou é un sitio máis turístico? Consúganse as dúas cousas. Que aquí atopas aos veciños, porque, non sei, comprar a fruta ou a verdura xa echa moito máis a conto que no supermercado. Os precios aquí, cando non faz a conversión a euros de Galicia, son moito máis asequibles, non? No que un supermercado. Pero Montevideo, Uruguai é moi caro. Os soldos son bastante baixos, a maioría das xentes sempre ten como o pluriempleo. Porque necesitas o pluriemprego para poder ter un soldo completo a fin de mes para poder vivir ben. Sí. Daquela paga a pena vir a Tristán Narvaja. Sí, totalmente. Cuidado, vamos, que nos matamos. David, cuidado. No medio da feira había dúas rapazas gravando un podcast e elas moi simpáticas quixeron contar un conto con Alba e Lucía. Ata mandaron un saúdo en galego para o programa. Un mito a la cintura galega. Porque no hay nada más. Nuns minutos descubriremos o incrible Palacio Legislativo do Uruguai, da man de Monse. Impresionante. Ay, no creo ni en mí mismo. Todo es grupo, todo es falso. Entramos nun sitio típico, non? Para xantar. Ui, que me mato. Despois de pasear pola feira, chegou a hora de comer algo e de paso coñecer o motivo polo que Lucía está en Montevideo, que non é outro que Papu, o seu marido. Por que vimos xantar aquí, entón? Por las pastas caseras. Acá hay mucha tradición italiana. Normalmente os domingos sempre hai un espectáculo de tango. No pensar ni equivocado. ¿Para qué? Si igual se vive. Y además corres el riesgo que te bauticen Gil.
Logo de comer, toca coñecer a casa de Lucía e Papu, no barrio sur de Montevideo. E tamén os seus 3 gatiños. Ou gatazos. Chegamos ao barrio sur. Chegamos ao barrio sur, un dos barrios máis característicos de Montevideo, realmente. O que ten como a historia da música, do candombe, e que forma parte como da personalidade do que é Montevideo. Esta é a entrada, aquí son varios apartamentos, os alugueres están subindo. Antes podías atopar apartamentos de 2 cuartos, non sei, por 500, e agora eso é un monambiente. É como unha pequena urbanización ou algo así? Sí, onde antes había unha casa, agora hai 7 apartamentos. E esta é a nosa casa. You have probably heard about this brave little girl. All we know is that she saved the world. She got sent away, but she wasn't afraid. Falábamos antes dos alugueiros, como é mercar unha casa agora mesmo en Montevideo. Como en calquer sitio, a verdade, si préstamo, contrato, matrimonio co banco, o precio das casas é o que a xente di, non hai moita relación entre un soldo e o, non sei, é o que tes que depositar. Claro, canto vos sai a vos a compra semanal? Sobre 50, 70 euros. O noso que facemos é cociñar de noite para levar o día seguinte ao traballo. Entón, normalmente a dieta é vegetariana, non sei. Lucía, como se leva un país tan carnívoro e ti aparecendo aquí de vegetariana? Ao principio- Como cambiou tamén nos últimos anos todo Ao iso? principio foi moi difícil, porque claro, aquí as untadas son asados. E o asado é carne. Hágame un asado. O que non pode faltar nunha casa uruguaya, por suposto, é o parrillero, que ten que estar no medio da casa. É dicir, aínda que unha casa sexa pequena, aquí en Montevideo, en Uruguai, ten que ter parrillero. Nos conocimos en un cumpleaños de una prima mía. Sí. Estuvimos casi 11 meses saliendo. Y después a ella se le acabó el trabajo que tenía en Uruguay Pode ser? Sí. y volvió a Galicia. É dicir, consideraches que dunha vez que marchabas de Montevideo que xa se acabou esa relación? Sí, básicamente, sí. Pero despois, seguimos en contacto. Non hai ningún tipo de previsión de marchar de Montevideo na vida, non? Lo de agora non. Que a mí moito me gustou e quero repetir contigo. Moi preto da súa casa, Lucía quere ensinarnos un dos momentos máis vibrantes de Montevideo, o desfile da corda de tambores. Cheo de ritmo, core e tradición, este evento enche as rúas de música e alegría. Uruguai ten un dos carnavales máis longos do mundo. Hai unha competencia entre as diferentes agrupacións que ensayan todo o ano. Esta é a rúa que se transforma durante toda unha semana para eles. Está cortada, se retransmite pola televisión. É un espectáculo xa importante. É un evento asentado. Sí. A corda dos tambores, pero despois están as bailarinas que teñen unha coreografía todo adiante, e despois hai dúas figuras importantes, o el ramillero e la mama vieja, van facendo con baile, ten toda unha simbolosía e é propio de Uruguai. Claro, é unha teatralización un pouco da historia de como xurdiu o candombe. Sí. Picos. Vémonos alá, picos. Chao, chao. Imos coa quiniela de Latitude Galega de Lucía, a nosa consultora. Se falamos de gastronomía, entre a Coruña e Montevideo, con cal quedas? A de Coruña. Onde están mellor os prezos? Os de Coruña tamén. E para a festa, que elixes? Creo que tamén a Dalá. Onde notas que a xente é máis É hospitalaria? que a xente que atopei aquí é moi boa tamén, entón non podo escoller. Onde hai mellor humor? O galego. Si, a retranca sempre mellorará. E por último, que clima prefires? O de Montevideo, eso sí, porque xa me acostumei a ter un verán sen necesidade de unha rebequiña, leva rebequiña.